O actual Conselleiro de Educación, o señor Vázquez, moito nos tememos que vai ser recordado como a persoa que ten como encargo desmantelar o sistema educativo público en Galicia. E o vai facer, ademais, collendo a normativa, as reglas dun laboratorio moi experimentado do Partido Popular que é a Comunidade Autónoma de Madrid, o modelo Esperanza Aguirre. Eso o que queren facer en Galicia. De feito, non deixa de sorprendernos que Galicia, que era a comunidade autónoma coa volta ao cole máis barata que existía no Estado, ahora mismo figura con Madrid, curiosamente, con Madrid de Esperanza Aguirre, como no último lugar nas comunidades autónomas, é dicir, a que ten a volta ao cole máis cara de España. Así se expresaba esta mañana Guillermo Meijón en un acto sectorial organizado por su partido, en el que también estuvo presente el secretario de Organización Pablo García, la parlamentaria autonómica María Quintas y la concejala de Educación del Concello ourensano Ana Garrido. El portavoz de Educación de los socialistas gallegos también fue muy crítico con otras medidas tomadas por el consellero ourensano Jesús Vázquez. O señor Vázquez está tomando unha cantidad de medidas que todas teñen unha clara idea, que é ir á liña da flotación da escola pública. Aquí en Ourense, ademais, o tema do agrupamento de alumnos é algo espectacular o que se anunciou, significaba perder máis de 100 unidades escolares en esta provincia, pero que ademais, saben vostedes que deu unha marcha atrás aparente, porque con certos sindicatos tiña un preacordo, enganou absolutamente aos sindicatos, romperon ese preacordo, porque na medida se albiscaba unha cousa clara, unha reducción importante de plantilla, o cual significa perda de calidade, pero ademais mentiu claramente aos galegos e galegas porque todas aquelas medidas son contrarias ao anunciado no programa do Partido Popular, que era un conto de hadas e nunca mellor dito o do conto.